A Gala do Turismo Barbanza Arousa, celebrada a pasada tarde no Pazo de Goiáns, puxo de manifesto a aposta pola calidade na comarca. Este é o obxectivo do Sistema Integral de Calidade Turística en Destino, SICTED, o que a Mancomunidade se adheriu este ano coa participación de máis de 30 empresas e servizos turísticos, que durante a gala recolleron os selos de calidade. 36 entre empresas e servizos os distinguidos, que esta cantidade foi o que nos fixo ser caso de éxito a nivel nacional, nomeados, ademais, por Segitur nunha das súas publicacións. Entón, isto é un mérito conxunto de todos e de todas os que estades aquí e os que estamos aquí. Na busca da excelencia turística é fundamental a colaboración público-privada para levar adiante proxectos tan importantes como o Plan de Sustentabilidade Turística ou o Plan para Destinos Turísticos Intelixentes Traslatio Experimental. É tan importante a colaboración pública-privada en proxectos como este para demostrar a excelencia do noso destino. Esta colaboración seguirase mantendo na execución dos proxectos da Mancomunidade, entre os que destacamos dous deles financiados con fondos Next Generation e que constituirán un revulsivo no territorio. Coa presenza dos seus representantes na gala, tanto a Deputación da Coruña como a Xunta e o Goberno Central ratificaron a súa aposta para seguir a promover un turismo sostible de calidade no Barbanza. Administracións públicas, das diferentes forzas políticas que decidimos apostar por reflexionar e coordinar conxuntamente e por sacar algo tan importante como é o turismo adiante, porque a pesar de que teña dificultades puntuales, representa entre o 12 e o 14% do Produto Interior Bruto da provincia da Coruña, que iso é unha fábrica moi grande e con moito persoal empregado. Cada ano que pasa seguides avanzando no camiño da excelencia e da calidade, da man da creación dun destino turístico baseado nunha conservación do territorio compatible, ademais, co desenvolvemento económico e social. Eu creo que estamos no bo camiño, creo que o Goberno de España vai a seguir no bo camiño apoiando este tipo de iniciativas e apoiando desde logo un turismo sostible e un turismo que sea, dende logo, que sea capaz de xerar unha riqueza económica como a que estamos xerando. Ademais de empresas, obtiveron tamén este recoñecemento outros servizos vinculados co turismo. Destacan, entre outros, as praias de Lombiña, Cabío e os Areos na Pobra e Coroso en Ribeira, o Centro Arqueolóxico de Barbanza, a Fundación Museo de Artes do Gravado e o Museo Valle Inclán, así como as oficinas de información turística dos 4 concellos.